Despediron os seus compañeiros a José Luís no seu último día de traballo, cando se abriron as portas da planta de fabricación de eólicos na que traballou durante máis de 42 anos. José Luís viu case un cento de compañeiros facéndolle o pasillo de honra. Imposible para José Luís conter a emoción mentre saudaba e agradecía esta homenaxe. Agora, tras 2 días nos que non acode o que foi durante tantos anos o seu posto de traballo na planta das Somozas, xa bota de menos as manobras e tamén o café dos compañeiros. Pero terá que atender os fans que lle saíron nas redes sociais, porque este vídeo que estades vendo fíxose viral cando o seu fillo o subiu a internet e todo o mundo se emociona con José Luís, Home, pero como non se vai emocionar, a verdade é que foi un xesto fermosísimo, a verdade é que José Luís víase super emocionado, o vídeo é precioso. E José Luís ainda debe de estar dixerindo un pouco todo, non? O éxito en redes sociais deste vídeo que se fixo viral e tamén que só leva unhas horas estando xubilado, Así que queremos saudalo xa. José Luís Allegue, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, José Luís, que bonito, que fermoso que che fixeron os teus compañeiros, e supoño que ti non esperabas para nada iso, non? Pois a verdade é que non, pero absolutamente para nada, engañárome de mala maneira. Pero para ben, son os campeóns. Ai, José Luís, que te vi eu aí con as cervezas incluso co teu apelido, Víate con as cervezas co teu apelido. Oiches, contou un paxariño... Eso foi especial tamén. Sí, verdade? Mira que bonito. Contou un paxariño, José Luís, que ti non és moito destas cousas de... para que nos entendamos, ser o centro da atención. Pero é verdade que cando os compañeiros, case 100 compañeiros, che aplauden tanto é por algo, José Luís? Bueno, non o sei, eu son máis na plantilla, non sei eu. Nunca pretendín ser máis que nadie, o único que intentei en todo momento sempre foi de ter respeto aos meus compañeiros para que eles me respetasen igual e axudarlles no que poidera, pero tampouco nada máis, nunca destaquei por nada en concreto. Sí, eu penso que sí, xa son moitos anos traballados e toca descansar, e despois desto que me fixeron, madre mía, ainda estou alucinando, o sea, que va, Bueno, desde logo, José Luís, mira, levamos aquí uns segundiños falando contigo e por suposto que destacas en algo que é na túa humildade e nótase que eres unha persoa maravillosa, así que por suposto máis que merecido, Pero nos queríamos saber, bueno, como levas estos primeiros días de ser xubilado, que plans tes, se xa tes aí cousas en mente para facer ou ainda vas ir pouquiño a pouco adaptándote? De momento non teño nada pensado, todo hai que adaptarse porque son moitos anos co mismo horario de madrugada e hoxe levantei ás 6, ayer ás 5:15, o sea, parece que vou para o traballo e non vou. A verdade é que non vou volver, pero é complicado, foron moitos anos ca mesma rutina, pasando máis tempo cos compañeros que ca familia casi, bueno, hai que ir pouco a pouco. Hai me levar un tempo, non vai ser sencillo. José Luís, é verdade que é unha etapa diferente, hai que adaptarse, porque todo nesta vida hai que adaptarse. Despois de 42 anos e 3 meses cotizando, que é moito dicir. José Luís, sabes o que máis me gusta? Que aínda falándola contigo, só a través do teléfono, vendo as imaxes que estamos vendo, aínda te noto emocionado. E iso significa que tocou o corazón. Moito, é que, claro, é que, Dios mío, que non lle vai tocar o corazón. Eso que fixeron, eses sinvergüenzas, que son un facto de sinvergüenzas. Sinvergüenzas ben queridos, sí, señor. É increíble. Sí, é increíble. Bueno, eu tamén os quero moito a eles porque é moi boa xente, todos eles. Pois a xente que ti te mereces na túa vida, dende logo que sí, José Luís, só queda agora disfrutar esta nova etapa, home. Disfrutar da familia, disfrutar dos achegados, da xente que queres e, por suposto, é unha etapa tamén moi bonita, hai que coller un pouco a rutina de ser xubilado, pero xa verás como en nada xa estás en ritmo, En nada. Sí. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas por estar esta tarde connosco, José Luís. A ser feliz. A vosotros, unha aperta para todos. Gracias. Ai, que riquiño José Luís, dá tanta lástima así cando se xubilan co cariño que lle teñen o traballo, é verdade? É unha maravilla cando os compañeros o gallá a min me despiden así cando leve 42 anos cotizados que a verse